Rueda destacou o papel da mocidade na modernización das explotacións gandeiras e no mantemento da calidade dos produtos galegos. Esta mañá clausurouse en Santiago o quinto encontro da mocidade gandeira, acto no que participou o presidente en funcións da xunta, Alfonso Rueda. Na súa intervención destacou o papel da mocidade galega a hora de avanzar na modernización das explotacións gandeiras, manter a excelencia dos produtos do agro galego e garantir a remuda xeracional neste campo. Sabedes o que é unha explotación, sabedes o que é arriscar eh, os cartos para que as cousas funcionen, poñerlle moitísimo traballo eh, e tirar para adiante. Por tanto, iso é que te lo moi en conta, efectivamente. Eh, incidir e dignificar esa imaxe de Galicia só so de esa garantía de que Eh, temos produtos de primeira calidade e iso que mantelo sempre. Se perdemos eso, se damos un paso atrás, todo será moito máis complicado. Por lo tanto, aí tedes unha enorme responsabilidade. Sodes tamén os responsables de cada vez, efectivamente, vaiamos ordenando máis no sistema educativo a dignificación da formación profesional como un camiño de futuro, como algo onde van os que valen tamén moitísimo e deciden orientar a súa vida por aí, polo tanto, necesitan esas ensinanzas. Sodes tamén a garantía de que imos poder seguir modernizando Galicia. Todo. Rueda destacou que Galicia é a principal produtora de leite de España, está ademais entre as dez primeiras de toda Europa e a terceira comunidade na produción de carne de vacún. O titular do goberno galego salientou que o agro de Galicia ofrece produtos de primeira calidade que compre e seguir mantendo no futuro.